Ben, gracias a todos por vir. Estamos hoxe aquí unha vez máis para pôr oposición a estes proxectos que van a, digamos, a mermar a productividade da riba, xa moi mermada, porque estamos tremendamente preocupados por como van a deriva productiva da ría. Apareceron agora os datos últimamente do mexillón, non melloramos os datos do 2023, sino seguimos en descenso. Levamos máis de 10 anos collendo os datos da Consellería por especies, alertando da baixada da productividade, máis de 10 anos, repito, alertando da baixada de productividade. Solicitamos medidas para paliar esta baixada. E levamos 10 anos ca mesma resposta. O sea, nada. O sea, absolutamente nada. As cofradías está... O sector do mar na ría de Arousa e nas outras rías está desaparecendo. O mexillón tamén está en caída. Si están os nosos produtos, os moluscos, os peixes, os crustáceos en caída libre dentro da ría, temos que recordar que os moluscos, os crustáceos, os peixes son bioindicadores de calidade de auga. Se a auga está ben, o marisco reprodúcese e medra. Se a auga non está ben, o marisco non pode vivir. E vemos que cada vez os nosos gobernantes, o conselleiro do mar, o presidente da Xunta, non toma en serio esta deriva productiva. Estamos falando dunha ría máis productiva do mundo, ou unha das rías máis productivas do mundo, que acolle moitísimos postos de traballo, non só directos que a nivel extractivo da ría, sino vinculados á ría están asteleiros, están electricistas, están depuradoras, están fábricas de conserva, están mecánicos, está o turismo, porque eses produtos están directamente vinculados ao turista, porque veñen aquí a ver a nosa paisaxe das rías e a comer os nosos mariscos. Non? E vemos que os nosos gobernantes non é que non poñan medidas en riba da mesa, sino que, ademais, declaran estratéxico proxectos que van en contra do marisqueo e da miticultura e do sistema productivo que temos agora mesmo na ría. Totalmente en contra. O sea, declaran empresas tremendamente contaminantes, estratéxicas, como a mina de Touro, almacén de betún no porto de Vilagarcía, o sea, de piche ou de petróleo, Altri na cabeceira do río Ulla, agora recentemente, non só por arriba, sino pola abaixo, pretenden dragar o Lérez e botarnos o lodo diante da ría. O sea, xa é por arriba e por abaixo. Parece que a ría de Arousa a queren eliminar, porque non vemos comprensible todas estas digamos, accións e proxectos deste goberno, que parece máis que goberno, parece un desgoberno, non? Vemos ao noso conselleiro sembrando así, como si fora unha festa, cando os datos das lonxas son catastróficos. Catastróficos. E creo que van a pasar a historia estes gobernantes, porque van a ser os que dean a defunción de moitas cofradías e agrupacións de mexilloeiros e tecido productivo desta ría.
estamos, en contra de todos estes proxectos. Estamos en contra porque xa levamos moito tempo en contra e dan a calada por resposta, porque creo recordar que xa estuvemos en Palas. Xa rodeamos Palas. Xa se saturou Palas, porque a cidadanía galega xa falou en Palas. Rodeamos a Xunta de Galicia, xa falou tamén rodeando a Xunta de Galicia. Veu un barco de Greenpeace, o Aston Sunrise, tamén unha primeira manifestación marítima. Houve outra manifestación en Compostela que se encheu a plaza 3 veces. Houve recentemente outra manifestación na Pobra do Caramiñal, por terra e por mar. E seguiremos, o día 1 de xuño en Pontevedra tamén seguiremos opoñéndonos a todos estes proxectos. E agora estamos hoxe aquí porque toca outra travesía, unha travesía que empezamos da man de Adega, co lema de xustiza para o Ulla, porque nos dá de comer a miles de personas e de dereito, reclamar xustiza para o Ulla. Sumámonos a Adega nesta campaña de xustiza para o Ulla. Temos que agradecerlle a Adega que vaya da man dos sectores productivos, e gracias a ese crowdfunding podemos emprender esta travesía xudicial que chegaremos a Porto cando Altri desestime poñerse na cabeceira do río Ulla e verter 65 toneladas de produtos químicos polo Ulla abaixo. Sin máis, vouvos a pasar con Fins, que vos vai falar un pouco máis sobre o miúdo das accións xudiciais que temos entre mans. Moitas grazas, Alfredo Otero, vicepresidente da Plataforma de Defensa da Ría da Arousa. Eu son Fins Erexa, secretario técnico de Adega, e o que vos vimos anunciar hoxe é o inicio dos trámites para abrir a batalla xudicial contra o proxecto de Altri. Nós non queríamos estar aquí, non queríamos ir aos xulgados, mas parece ser que non vai quedar máis remedio porque a Administración galega teima en defender un proxecto manifestamente insustentável do que até o de agora só, a parte dos anuncios das súas bondades, só aprobou unha declaración de impacto ambiental que, como sabedes, non é recurrible. Haberá que agardar pola autorización ambiental integrada que, segundo a conselleira, chegará antes do verán, e tamén polo permiso de augas que leva moito tempo en tramitación. E xustamente con esa idea a de marcar moi de preto todos os movementos da Xunta, que sabemos de que lado está do lado dos contaminadores, está do lado dos eucaliptizadores, está do lado da macrocelulosa, que non son fibras téxtiles en ciclos pechados, son unha fábrica de celulosa ao uso que vai unha industria altamente contaminante que, ademais, indirectamente ameaza os nosos montes tamén, non só o río e a ría. Entón, este longo proceso administrativo cométense erros, hai fendas. E unha delas detectámola no trámite de concesión de augas que solicitou Altri aló por novembro de 2022, cando deu inicio, mediante a súa petición de 46.000 metros cúbicos diarios para captar do encoro de Porto de Mouros e dedicalos á súa factoría de Altri, deu inicio o procedemento de concesión co trámite de competencia de proxectos. O trámite de concesión de augas, tanto se é competencia da Xunta de Augas de Galiza como se é competencia das vacías do Estado, a dominio SIL do Ministerio, iníciase co trámite de competencia de proxectos cando unha empresa ou particular presenta unha solicitude de concesión. Esa solicitude dá lugar a un proceso aberto, público, no que distintas empresas ou outros particulares poden tamén presentar as súas solicitudes respecto a esa captación que reclama unha empresa en concreto, a ese uso privativo que pretende dun recurso público. É un procedemento regrado no Regulamento do Dominio Público Hidráulico. Ese procedemento debe resolverse, según a propia norma, en 18 meses.
A día de hoxe, estamos en maio de 2025, non está concluso nin resolto favorable ou desfavorablemente esa petición de concesión por parte de Altri a Augas de Galiza. Polo tanto, seguindo o que marca o propio regulamento, se pasa máis de 18 meses, a Administración debe declarar caduco o procedimento e a empresa, se quere, pode reiniciarlo outra vez dende cero. Iso non se produxo e o que fixo a Adega ao detectar esta eiva, esta irregularidade, esta ilegalidade no proceso de tramitación da concesión de augas que pediu Altri, fixemos unha solicitude expresa hai 3 meses a Augas de Galiza para que iniciara o procedimento de caducidade desa solicitude de concesión por transcurrir o prazo máximo legal sen telo resolto. Houbo silenzo pola súa parte. Ese silenzo administrativo permítenos xa en estes momentos, cumpridos os 3 meses, recurrir en alzada. Sabedes que Augas de Galiza depende da Consellería de Medio Ambiente, polo tanto hai un trámite administrativo máis que o recurso de alzada á Conselleira, para despois, automáticamente, ir ao xulgado. E iso é o que vos estamos anunciando hoxe. É dicir, unha eiva, unha falla, un defecto, unha falta de rigor por parte da Xunta na tramitación do permiso de augas permítenos, tanto a Plataforma en Defensa Ría de Arousa como a Adega, que vamos a ir conxuntamente como codemandantes, dar os pasos necesarios, recurso de alzada, para automáticamente ir ao xulgado cun contencioso administrativo. Neste contencioso administrativo pediremos ao xulgado que obrigue a Xunta a cumprir a lei e declare caduco o procedimento de concesión de augas por non telo resolto nos 18 meses que marcaba o prazo máximo legal do regulamento. Quería facervos sobre o tema de si a presentación do recurso non e a aceptación da trámite deste recurso paraliza o proxecto cautelarmente e en todo caso despois incluso si hai unha sentenza a vosso favor, si eso, claro, ainda quedaría pendente de outro recurso que a Xunta daría dereito ao Altri tamén, é dicir, si eso tamén podría paralizar o proxecto cautelarmente. Claro, a ver, cando inicias un procedimento contencioso administrativo, ainda non está iniciado, porque temos que ir á alzada, pero é un recurso previo para ir ao xulgado, sempre pedimos, e así aconteceu, por exemplo, con todos os parques eólicos que hai en tramitación e que paralizou o propio Tribunal Superior de Xustiza, pedimos medidas cautelares. Por que pedimos medidas cautelares? Porque aínda que o procedimento este admitido a trámite e se vai a resolver nun horizonte de 4, 5 ou 6 anos, que é o que leva un procedimento administrativo, sobre todo vista a carga que ten arestora o Tribunal Superior de Xustiza, ese é o horizonte de resolución dun contencioso administrativo actualmente, os permisos siguen vixentes e, por tanto, a empresa pode operar. Entón, para que non haxa un dano sobrevido e aconteza, como ten acontecido tantas veces, que unha sentenza anulatoria dos permisos acontece xa cando o parque eólico está construído, cando a instalación xa está construída, pedimos medidas cautelares. E as medidas cautelares o que resolven, se non las conceden, é a paralización desas autorizacións mentres non se resolva o contencioso. E o contencioso vai para bastantes anos. E, efectivamente, esses contenciosos poden ser favorables ou desfavorables, xa non digo aos nosos intereses, porque a Adega o que defende o interese, en este caso, do río Ulla e das persoas que vivimos do río Ulla e da Ría de Arousa. É que eses intereses, si se ven por unha sentenza desfavorable, que as hai, derramados, pois acudiremos, igual que acudirá a Xunta en caso de que sexa unha sentenza favorable aos nosos intereses, ao Tribunal Supremo, non? E o Tribunal Supremo pois decidirá, pero tamén é outro procedimento longo. É dicir, aquí do que se trata, como dixen no principio, non é de xudicializarlo todo. Nós non queremos ir ao xulgado de ningún xeito, porque ademais é custoso nestes momentos, e grazas a que a campaña de Xustiza para Ulla tivo en tempo récord un éxito tremendo e permitiu que neste primeiro chance pois tiveramos os 39.000 euros necesarios para poder garantir unha asistencia xurídica e os informes técnicos de parte que son precisos para meterle a cabeza nun procedimento judicial, pois podemos facelo, senón non poderíamos facelo. Entón, nós non queremos ir ao xulgado. A Xunta obríganos a ir ao xulgado, non nos deixa outra saída, porque non fai o seu traballo. E esta demostración, este primeiro contencioso, é a demostración palpable de que non fai o seu traballo. Non resolveu en prazo, en 18 meses, como marca a lei, a concesión que pediu Altri. E a concesión que pediu a Adega, por certo, tamén. Vale? Pero para uso ambiental e para uso público. Non o resolveu, non fixo ben o seu traballo. Entón tenemos que petar na porta dos xulgados para que lle diga a Xunta: fai o teu traballo. Declara caduco o procedimento e que a empresa peticionaria, se quere, reinicie o outro. Empece dende cero.
como un movimento estratégico, táctico, máis ben. táctico. Bueno, como valoras, porque Altri é unha empresa portuguesa, bueno, é unha empresa portuguesa que se presentou o macrofolleto con dúas empresas socias galegas, non? Como son Grenalia e Greenfiber. Estas se van, Altri absorbeu a estas dúas empresas, comprou esas empresas, o cal tamén é un movimento estratégico que eu creo que ten implicacións en canto a postos de traballo, a que se son galegos, que tal, como valorades? A ver, efectivamente, parece que é un movimento táctico por parte da empresa, pero para qué? Sobre todo para capitalizar as hectáreas de eucalipto que teñen estas empresas. Estáse vendo, xa é Vox Populi, hai cifras incluso, unha traslación da presión por plantar eucalipto de Portugal a Galiza e unha penetración cada vez maior das pasteiras portuguesas, porque, como sabedes, en Portugal non poden plantar máis eucalipto despois da moratoria que houve polos incendios, polos mortos en Pedrógara. Por exemplo, foi un goberno da dereita que adoptou esa moratoria. E esa é unha moratoria real, de verdade, non unha moratoria trampa que houve aquí e que permitiu que todo Dios seguira plantando eucalipto porque a Xunta miraba para o outro lado. Pero esa é outra cuestión, é dicir, ese movimento creo que resposta á necesidade de captar mercado, captar hectáreas de eucalipto. Para que? Si sae Altri, estupendo, xa teño meu stock. E se non, como a miña matriz é portuguesa, levo o eucalipto para Portugal. É dicir, aquí Galiza vai ser con factoría territorio de sacrificio, van sacrificar unha vacía hidrográfica e unha ría inteira. E sin factoría sacrifican os nosos montes, porque total, ese eucalipto que xa teño eu na buchaca, xa teño no peto, levo para Portugal, para as miñas pasteiras portuguesas. Eu creo que vai por aí a cousa.